A ver logo que pasa o siguiente. Moi buenas, doctor Bellino. Xa Hombre, estaba aquí, señor non sei Lizardo. cando me levantei. Hai pouco que Mellou de carallo. Bueno, xa ando outra vez por aquí logo. Sí, home. A ver, sorpréndame logo que lle pasou esta vez a mí. Pois é que levo unha tempada que lle veño dando voltas á cabeciña, Sí, porque usted, aparte de ser médico de cabeceira, opera tamén, non? sí, polas tardes sí na clínica, sí. Por qué? Que lle Lle pasou? dando volta unha idea que teño aí na cabeza, quería ver se me pudera operar usted unha operación destas modernas que hai agora, unha vaselina. A vaselina, que vaselina, home. Unha vaselina destas para non ter máis fillos, home. A ver, eso non é unha vaselina, señor Lizardo. Ai. Eso é unha vasectomía. Carallo, que difícil é decir. Pois des. Xa, pero mire, vamos a ver. Eso é unha decisión moi importante para tomar así a tremenda, entende? Xo sei. Eu diríalle que primeiro, antes de nada, co fala que a muller e cos fillos, bueno, que yo fales na casa, porque non é así... Xo falamos. Bueno, Domingo entonces- estuveron comendo todos ali na casa e xo falei coa muller e cos fillos todos para ver se me operaba ou non. Fixemos hasta unha votación para ver se me operaba ou non. Sí, señor, pareceme moi ben, home, porque eso non é unha cousa Sí, solo de usted. Entonces a votación, como quedou a cousa logo, home? Ganou sí 14-2. Como? 14-2? É que ten un equipo de fútbol na casa? Bueno, somos véndiles. Claro, cantos fillos ten? Teño 14. 8 homes e 6 mulleres. Pero, Dios mío querido, señor Lizardo, eso é unha burrada nos tempos Por que eso, corren, a min vaimo decir a min. Non, é que é moito. Na miña casa pagamos máis de copias de chavas que de hipoteca, carai. Non, creo, hasta yo creo non fai falta que mo xure. Ese pero- é moito, é moito. E tamén digo eu, home, pero isto como fixo tamén para tirar tantos fillos, home. Home, non quererá que me poña agora aquí a explicar como se fai. A ver, non fai falta que me explique como se fai, pero quero dicir eu que 14 fillos son moitos fillos de nuestro señor, home. Sí, home, sí. Son moitos, E o carajo é que teño que mantelos eu a casa, todos. Non se marchan da casa nin botando llave quente. Bueno. E vou cos máis vellos agora xa traballan. Algús. Xa. Cos outros non topan traballo. Eu non sei se é que non o topan ou din que non o topan. No, home, non. Se caixa non o buscan, entende? Non o toparán, non pense mal, é que estamos en crisis e non hai traballo, home. Sí, home, sí, pero é que... Pero claro, é que os 14 fillos son moitos fillos, É home. moita Eu cousa, eu entón non eu- sei, vamos. Pero hoxendía, cos métodos que hai, home, pois habría que lle poñer remedio. Claro. A ver, usted nunca usou un preservativo, por exemplo. Sí. Bui. Entonces, Un dil vai, xe mo recetara don Anselmo, diablo teña no ceo, que era moi bo médico, non despreciando, non conozo, non Onde sei. el vai, ainda este estaría estudiando. Non sei, pero non. E recetou un musil, pero ela volveu quedar embarazada igual. Non entendo, porque o preservativo é o máis eficaz que hai, non sei por qué. Eficaz era, pero ela quedou embarazada, non houve maneira. Yo te usarías correctamente, señor Lizardo, porque xa nos imos conocendo. Digo eu. Como me dixo? El, A ver, espera aí, explíqueme como fixo. como fixe? Dígame. Pois, cando iba a empezar o choio, abrín a bolsiña, puxen no aparato ben postos, Ben. hasta lle cortei unha miña na punta que lle sobraba un cacho. Sobraba, Como lle cortou un anaco, home, pero como lle cortou un anaco? Pero se lle cortou un anaco, si xa non vale para nada, pero señor por... Lizardo. érame largo. Bueno, era me largo. Usted se ten un pantalón e anda a zorro, Sí, terá que lle cortaron a mija por baixo, Sí, senón ainda vou para pisalo e cae e manca, se clauso, manca. Xa me sí, ten razón, usted ten toda a razón do mundo. Xa temos probado de todo e non hai maneira. Xa probamos hasta co método do jarabanzo e quedou preñada igual. O que? O método? O Método do jarabanzo. Método do jarabanzo. Que é isto? Non sabe o que é o método do jarabanzo. Coi falar do método do jarabanzo. Pero usted que estudiou, home. A ver, na facultade o método do jarabanzo, Pois ese remedio xa mudou a mi meu abuelo, home. é logo como é o método do jarabanzo ese. Ai, que Dios dices mío, que- non sabe. Pois ese é cando me vou puñer o choio coa miña muller. Eu arredoulle un jarabanzo. Pa que o coma. Non, home, non. O choio é que ela ten que coñer o jarabanzo e poñelo así no medio das rodillas, non é? E ten que xuntar as rodillas e non lle pode caer o jarabanzo, non sabe? Deixe. Método moi vello. Ten cada tontería tamén, Sí, vai. hombre. Mire, non hai problema. Teño un huequiño mañá á tarde, veña por aquí, e fago a vasectomía, operámoslo, non hai problema. Se quere, Pero mira faemos unha apunto, cousa, porque antes de senón- fazer nada, quero que me faga un presupuesto, porque usted é o médico, pero é algo careiro. E quero que me No, faga un home. presupuesto. Axústeme o precio que son o mellor cliente que ten. Va, son un único. Mire, vamos a ver, vou explicar. A vasectomía é unha cirugía cara. Xa empezamos. Pero para ser Afine. poste, entre anestesia, Anestesia póñame pouca, que o dolor aguanto. anestesia pouca, o tratamento e as curas, Os curas, que me queren enterrar. pois mire, para ser poste vou deixar en 3.000 euros. Para ser poste. 3.000 euros. Para ser poste, cuidado, Bueno, usted está perdido. 3.000. Póñolle un corcho, deixa estar. Poña un corcho, poña un corcho, doulle silicona, deixa. Ay, yo que 3.000 euros. Aí, se está la tiña punta.